Moi boas, María. Que Hola, nos vas Marina. presentar hoxe? Pois hoxe imos, da que non é o ano máis apropiado, imos facer a peregrinación, que che parece? Bueno, si hai con medidas de seguridade, podemos peregrinar. Estas son todas as medidas de seguridade posible, porque como é un libro, podo pois ler tranquilamente, así que non hai problema. Peregrinemos ca literatura. Eso. Contanos. Mira, Edicións Fervenza acaba de sacar, chamanlle, digamos, a colección, porque penso que van sacar algún volumen máis, Os Balbinos, un do Camiño Francés e outro da Ruta da Prata. Que ten de bo isto? Pois mira, que está dirixido a un público máis ben infantil, xuvenil, sabes que ten moita ilustración. O bo que ten tamén é que ven en castelán, en galego, en castelán e en inglés. Ajá. Co cal vale para aquí, para os de fora e para todo mundo. E é certo que tiñamos moi pouquiña cousa sobre isto, así un pouco dirixido a xente nova, digamos. Entón, os protagonistas son dous irmás, que se chaman Lúa e Val, de Balbino, os Balbinos, porque tanto o rapaz como o seu pai como o seu avó se chaman Balbino, entón por iso lle chaman os Balbinos. Tradición familiar. Sí, pois o pai quere facer un xogo sobre o Camiño de Santiago e entón convencios para facer a ruta, para ir sacando ideas, non? E de paso, dibuixinos, o que necesite para facer ese xogo. Pero tanto lles gusta que ao final pois fan a Ruta da Prata tamén. E as que lle quedan, que, Entón, sí entón que a verdade que é que, mira, sí, que será trae fotografía real, trae ilustración, e vai facendo eso, percorrido o camiño, vai contando todas as cousas que atopa. Salen, pois, cousas típicas, como pois, falan do pan de cea. Falan tamén de algunhas lendas. Por exemplo, creo que era o abade do mosteiro de Oseira. El estudiaba nigromancia en Madrid. El é máis un amigo. Bueno, pois, cando falece este amigo, aparecese en soños e dille que ten que deixar a nigromancia e meterse na orden do Cister, e así o fai. Quero dicir, aparecen lendas, aparecen cousas curiosas. Uh-huh. Bueno, penso que é interesante. Gústame as ilustracións. Textos de Toño Núñez e Xoán Carlos García Porral con ilustracións de Gabriel Iglesias. Sabes unha cousa? A mí danme ganas de comprar o libro. Aparte de que me conten, xa sei que para nenos, pero sempre decimos o bueno, mesmo, tamén para maiores. Digo que eu pero no lendo, o que me parece moi interesante é que veñan as tres linguas. Entón, uh-huh. Si queres practicar un pouco co inglés, pues ven co hielo, e ademais, por eso, para os rapaces... Pero xa te digo que xa non é só, inda que o vexas moi ilustrado, non só para rapaces, porque é bastante completo, uh-huh. Trae datos interesantes, moito datos incluso de arte, de arquitectura, todo, a verdade que ben. Ai, pois mire, outra forma de ver os camiños de Santiago, de meternos e peregrinar, ademais espero que o resto dos camiños tamén os tamén ilustren aparecen, e tamén aparezan. Irán aparecendo. Pois xa saben, Os Balbinos para peregrinar a Santiago.